boas noites de venres. Benvidos a este directo improvisado de Luz de Tea, unha routada que me deu que non sei como vai a sair, porque claro, avisei con pouco tempo. Para ter unha noite así tranquila é un pouco especial, porque onte ao rematar directo por unha serie de cuestións, collen o libro na man e abriúseme por unha páxina. E lembrei que cando estaba no instituto gustábanos xogar a adiviñar como iba a ser o noso verán por medio dun libro que era o Dicionario de Francés. Agora entraremos en máis detalles. Entonces dixen, pois estaría ben facer un directo poñendo en práctica este sistema de adiviñación que é a bibliomancia. Hai diferentes maneiras de facelo, agora imos a comentalo. Deixademe que quero poñer un pouco de música de fondo para entrar así como neste ambiente, non? Xa vedes que cambia a luz e todo, con respecto ao que adoita ser, non? Estes directos. Nada, mentras ides chegando, se vos vai chegando a notificación, vos entrando en ambiente. Como decía, cando eu estaba a rematar o instituto, teño como a lembranza de que isto foi en bacharelato. Non sei se en primeiro ou en segundo de bacharelato, pero xa ao final do trimestre, cando estaban dados todos os contidos e como éramos moi boas alumnas, fora do meu círculo de amigas, pois non sei por que a min deume un día, a profesora deixábanos un pouco pois xogar, sempre cando fora en francés deixábanos un pouco a clase ao final xogar algo. Entón, xogábamos moito ao stop, non sei se sabedes o que é, pero normalmente as reglas básicas son pois faise unha lista de ítems, non? De, pois, por exemplo, cidades, deportes, medios de transporte, autores de libros, escritores, e sacas a sorteo unha letra. Entón, dices, pois coa P, e tens que poñer todas as palabras que comecen por P, non? Buscar unha cidade, buscar un autor de libro, buscar un medio de transporte e tal. Deixábanos xogar a iso. Non lembro que outras, o arcado tamén temos xogado, e un día, non sei por que, pois deume a min por, tiña o dicionario francés na man, e a min deume por, abrindo o diccionario, decir, bueno, a ver, Pepita, como vai ser o teu verán? E abrí o diccionario, sinalaba unha palabra, e en base a esa palabra, pois montábame unha película de como iba a ser o verán de Menganita ou Citanita. Moito tempo despois, moitos anos despois, digamos moitas décadas despois, aprendín que iso é un dos métodos da bibliomancia, é dicir, de botar as sortes a través dun libro, no que aquela persoa que abre o libro debe interpretar que é o que pon nesa páxina que refire á persoa consultante, non? Na antigüidade, na Idade Media, estivo de moda, por exemplo, facer bibliomancia coa Eneida de Virxilio. Tamén cos salmos, cos salmos, non sei se algunha outra parte do Antigo Testamento, pero tamén se botaban as sortes cos salmos. Por tanto, non é unha práctica tampouco que eu inventara, nin que sexa moderna, non? É antiga. Tamén hai xente que di, bueno, que podedes ir a unha biblioteca e buscar un libro ao chou, entonces, según o libro que saquedes, pois esa será a resposta á vosa pregunta. Entón, eu hoxe teño aquí conmigo 3 libros que imos a empregar.
É un libro que eu usei tamén para facer isto cando eu era adolescente, que é o dicionario de galego que eu tiña, que é este dicionario de galego, vale? Non é o Xerais, non me riñades, é o que me mercaron meus pais. Este tamén o teño utilizado eu na casa algunha vez. Oi, mira, teño non me acordaba que tiña. Isto está aquí do ano pasado. Teño flores a secar. Teño, por exemplo, pues teño que quitarlas de aquí. É un fento seco. E algo teño que facer con este pobre fento. Xa que o apañei, pues teño máis cousas. Non me lembraba. Ai, isto... Vale, a margarida saliu mal. Isto era unha margarida violeta, pero está toda pocha. Non vale. Mira que ben, pois non me acordaba. Ves? Foron as plantas que dixeron, sácanos de aquí. Sácanos de aquí, por favor. Isto que é un fento? Ai, é unha folla de filipéndula. Coas súas dúas cores. Bueno, aquí está. Entonces, ok, perdón que me distraínme. Temos o dicionario de lingua galega. Temos unha Biblia na que procurarei utilizar só o Antigo Testamento, a ver que sai, que ademais o Novo Testamento como moi aburrido, non? E non teño unha Eneida en papel. Se me queredes facer un regalo, xa sabedes, podedesme regalar unha Eneida. Pois perdiches de todo, estaba eu aquí explicando todo. Nada, non te preocupes. Xa te explico agora, vale? E teño unha Ilíada. Básicamente, o que eu acabo de contar, é que eu cando na miña adolescencia na clase de francés deunos unha vez por xogar a adiviñar as nosas sortes ou como sería o noso verán, o típico de adolescente, vas conocer un mozo este verán e tal. É un pouco ASMR. Escoitasme baixo? Escoitasme baixiño? Igual lle teño que baixar a música. Ves? Igual me escoitas mellor agora. Pode ser. Pero sí, imos así de tranquis, así que sí, pode ser tamén un pouco ASMR. Entonces, o que eu contaba é que... Espera. Vale, espera, que se me abriu por aquí. Hai un problema co micrófono. Vamos a subirche. Vale. No, eu pregunto polo volumen. Vale, no, para min guai, pero parece moi relaxante. Sí, era un intento. É un intento de facelo relaxante. Bueno, pois iso, que eu na miña adolescencia, na clase de francés, xogábamos a adiviñar como iba a ser o noso verán por medio das sortes co dicionario de francés. Entón, moito tempo despois decateime de que iso era a bibliomancia e que na antigüidade se facía coa Eneida ou cos Salmos ou con partes do Antigo Testamento. Entón, hoxe, como estou así pola casa, estou como de tranqui, e como antes ao rematar o directo, pois precisamente collí un libro, non direi cal, e abriúseme por unha folla, e dixen, que curioso que se me abrira por aquí, porque este libro nunca se me abre por aí. É a musiquiña que... Espera. Está aquí. É que quitei o de reproducción en bucle, perdón. Xa está, xa volve. Aí está. E bueno, eso, que basicamente a bibliomancia trátase de facer unha pregunta, abrir un libro ao chou, o que atopes nesa páxina é a resposta á túa pregunta. Obviamente hai que interpretalo, vale? Entón, se queredes, os que estades por aquí presentes, podedes facer unha consulta. Podedes me mandar consultas tamén polas redes sociais,
non temos moita afluencia de público de momento, pero bueno, eu mentras vou ir facendo unhas tiradas xerais. Claro, isto depende moito, hai diferentes maneiras de facer bibliomancia, por certo que non vos lo dixen. Unha é esta maneira directa de coller un libro, facer malealo un pouco e abrir ao chou. Hai outras veces que se deixaban os libros ao orballo da noite ou á noite e que o vento abrira o libro e pola mañá cando te erguías, pois dependendo de onde estaba aberto o libro, pois a resposta sería unha ou outra, non? Sería como ese intermediario. Entón, claro, depende tamén moito do intermediario á hora de interpretar o que che pasa, non? Aquí habería que, cando eres así, cando tes un consultante diante, pois como sempre tes que tamén tirar un pouco das lecturas en frío para poder interpretar ben a resposta, non? Pero bueno, eso xa entra dentro dos secretos destas artes. Así que eu uso con... A ver, que non quitáis? Eu uso con calquera libro, non con uns específicos. Sí, con calquer libro tamén o podes utilizar, pero bueno, hai libros que son un pouco máis adecuados que outros, non? Porque tú imagínate ir a consultar con unha obra de Marqués de Sade, non? Igual a resposta que che vais a ir aí non é exactamente adecuada ao que estás buscando. Pues claro, hai algúns libros que se tratan máis un diccionario que ten contido e resumido todo o saber do pobo por palabras, pois a mí pareceme un libro máis que axeitado, non? Para iniciarse. Iso que claro, despois hai libros, claro, peligrosos. Imagínate que faz iso con 50 sombras de Grey. Depende da tua maneira de interpretar o texto, sabes? Se vas a palabra por palabra, que estás buscando? Iso depende do tipo de consulta, ves? Digamos que o bo bibliomante ten que ter unha biblioteca amplia e saber seleccionar o libro con respecto ao consultante. Pero eu creo que aquí agora eu teño unha selección máis que correcta para facer interpretacións xerais. Entón, temos o diccionario, a Biblia, e como non teño unha Eneida en papel, e volvo a repetir, se alguén mo quere regalar, nesta canle aceptanse donativos, pois teño unha Ilíada. Nunca probei, a ver, tamén habería que coñecer moi en profundidade os textos, Eu a Ilíada, claro que alín con 18 anos, é claro que volves a ela de vez en cando, pero non a coñeces de memoria. Pero bueno, pode ser interesante. Entón, como mañá xa abrimos mes, que digo mañá? En 45 minutos xa vai a ser o 1 de xuño. E non sei, eu tiña ganas de facer algo especial esta noite. Como que necesito deixar atrás estos meses de 2024 e sentir que xuño vai traer cousas boas. Pois, non sei, tiña como tamén este sentimento de facer algo así, algo distinto, non? Como celebralo de alguna maneira. Xa que me deu esta routada, imos considerar que esta routada é esa maneira de cambiar un pouco o chip. E claro, agora estou pensando que igual non é boa idea, porque queres entrar a xuño con boas vibracións, con positividade, dicindo, bueno, xa vai aí, sabes, esta parte do ano, agora xa en xuño, que es que non xa se sinte como un ciclo novo, ainda que non se cambie de ciclo, pero nótalo porque a xente xa está pensando nas vacacións, xa ven o bon tempo, cambian os nosos ritmos, acaban os cursos e todo iso. Entón, pois non sei, pois tiña ganas e xa está, porque estou eu aquí mareando a perdiz. Citais, eu vou probar cos libros de The Witcher, igual creo unha Witchermancia, pois pareceme ben, vai haber que probar.
Entón queima cáscaras de cebola antes de que acabe o 31. Vai acabar o 31 durante este directo, pero bueno, supoño que poderemos estendelo ata o amencer. Non o directo, digo o 31, porque antigamente a xente non se rexía exactamente por estas horas, non? Senón coa posta a saída do sol, así que imos considerar que estamos durante toda a noite en período de tránsito. Vale se estes truqui. Depende de como un o sinta, non? Entonces, pois, non sei, vou a proceder. Primeiro, vamos a facer unha lectura xeral cos 3 libros. Despois, se vos animades a facer algunha pregunta, se vos animades a vir a este directo, pois facémolo, vale? O fan en directo limpas nos aos espectadores. Sí, para que non poido. Non poido abrir a fiestra. A logística da miña oficina é un pouco complicada para abrir a fiestra, porque teño dúas, bueno, tampouco teño que especificar o xénero botánico que está aí, pero teño 4 plantas. 4 pedras, non o fixen adrede, ademais. Teño 4 plantas, 4 pedras, e polo medio teño moitas cousas que teño que apartar para acceder á ventana. A logística desta oficina é un pouco desastrosa, pero xa empezo a tela como quería. Pase que teño que remediar as cousas. Bueno, en fin, que me desvío do tema. Digo, non me vou poñer a queimar aquí casca de cebola, porque xa o outro día este era un directo serio e relaxante, pero bueno, vou vos contar as miñas penas igualmente, sen facer chistes e sen facer risas antes de iniciar a bibliomancia. Outro día estaba por aquí facendo tamén unha limpeza destas así como de ciclo, non sei cando foi, pero foi aí a comezos da primavera que me deu tamén así unha routada e puxenme a cambiar cousas. Entón eu teño por aí, nun sitio colgado, un ramiño pequeno de ruda. A min gustame moitísimo a ruda, gustame cando paso por aí, chégame un pouco do recendo e gustame. Non é só por todos os atributos máxicos que ten a planta, senón é que directamente gustan. Entón eu tiña por aí posto un ramiño de ruda. E cando se queda seco, cambio. Entón dixen eu, esta pobre ruda quitei na da planta, estaba para tela aí, e digo, pois algo terei que facer con ela, non? Xa que estamos, pois digo, pois xa que fixen aí limpeza en profundidade, digo, pois en vez de botar un ambientador, pois queimo un pouco de ruda, porque o fume da ruda pois ambienta ben, que le queda un cheiro. A min gustame, hai xente que non o soporta, pero a min gustame. Entón digo, pois cogí un pouco de ruda, entón preparei aí o saumerio, eu coa fiestra aberta, non? Para que non quede moito fume e que se espalla así ben por toda a casa, pero que non se concentre e que non me... En fin, hai que ter cuidado con estas cousas. Estaba eu por aí salmando, entrou unha refoliada de aire e fumei toda a ruda. Digo, bueno, espero... Bueno, menos mal que non foi así unha fumada moi grande, porque creo que non é sano de todo. Digo, bueno, pois nada, pois... ou que non matan gorda, sabes o que che quere decir? Te cuidado cando fagades esas cousas, vale? Estáse rindo, xa se estaba rindo, porque xa sabía o que me pasou antes de que eu o contara de todo. Pero bueno, non me pasou nada, non... Sí, ten cuidado co vento, eso, porque pode xogarvos estas malas pasadas. Sí, que non. Eu, as miñas torpezas, sabes? En fin.
Eso que a min nos gusta mes queimar así algunha planta no canto de usar ambientadores químicos. Non o fago moito, non abuso tampouco hai que volverse un chalado, sabes? Con isto de andar queimando por aí cousas. Tiven unha compañeira de piso que colleu... Ai, que Dios mío. Tiven unha compañeira de piso, era sudamericana. Digo ese dato porque parece que ali tiñan máis costume de queimar plantas para ambientar e tal. Entón, polo inverno, cando tiñamos algo de catarro, dáballe por queimar eucalipto que apañaba, isto era en Madrid, non? Entón, eran eucaliptos madrileños apañados por aí nalgún parque triste de Madrid. E dáballe por queimalo, pero que queimaba demasiado, mira, a fumar, de verdad. Nada, que o eucalipto antiséptico é moi bom para os catarros e tal. Digo, sí, bueno, non sei, non sei eu. En fin, bueno, fumar eucalipto tampouco é dañino, non acabei mal de todo con iso, así que, en fin, vou deixar de falar de fumar plantas, vale? Eu nin sequera fumo tabaco, o sea que... Vamos pasar ao centro deste directo, que era precisamente facer este tipo de adivinación con libros, vale? Pillar non pillaríades nada, pero xa non o liríades nada máis. No, sí, é verdade, que saturaba totalmente o ambiente. Te poñías aí, era os sábados pola mañá, que era cando tiña ela libre, poñías a facer iso na súa habitación, para que pasábase, sabes? Despois chegaba a todos os cuartos, mi madre, non sei. Tede sentido, que ter cuidado con iso, Jolín. Bueno, vamos a preguntar ao dicionario de galego como se nos vai presentar xuño. Vou non facer así, só mensual, vamos preguntar só mensual, porque non sei, igual se vos gusta este tipo de directos, pues podemos facer un por mes ou algo así, xa iremos vendo, sen estrés, como non sallen as arroutadas. De saber, como vai ser xuño? Hai que marear un pouco os libros sempre, porque os libros que teñen moito uso tenden a abrirse sempre polas mesmas páxinas. Pues, tamén tens que coñecer que libro tedes entre as mans. Interesante. Mira, como non podo gustaría meter outra cámara que estivera enfocando, pero non teño, así que o que saiu foi isto. Señor de aquí, védelo. Pon bisagra. A palabra que vai a definir este xuño, así de maneira xeral, é bisagra. Que por se non o sabedes, é un substantivo feminino que é un obxecto formado por dúas pezas metálicas unidas por un eixe sobre o que xira e que serve para suxeitar unha cousa ou outra. A maioría das portas están suxeitas ao marco por bisagras. Pon aquí de exemplo. Gonzó ou aldraba. Que podemos interpretar de que nos salira a palabra bisagra para definir como vai a ser o noso xuño? Pois que ao mellor, efectivamente, xuño é que non hai moito que interpretar. Pode ser un mes bisagra, pode ser un momento de transición clara, onde sabemos a donde imos, estamos manexando as cousas para que todo pase ben. Non? Parece unha palabra bastante positiva. Podemos lerlo nun sentido positivo, non? Que hai outro tipo de cambios que se poden dar, que veñen de maneiras máis abruptas, que nos van traer máis caos ou máis preocupación, pero bisagra é un elemento que está
primeiro, ben suxeito, segundo, ben pensado, ¿no? Entonces, parece como que é algo, é unha palabra controlada, ¿no? É algo que sinto que é unha palabra de control. Así que moi ben. Gústame. Xuño vai ser bisagra. Vale. Espera, deixame apuntalo, porque despois iendo, mañá publico as lecturas no Facebook, seguidame en Facebook, seguidme en Twitter, seguidme en Instagram. Así como se fora eu aquí unha señora astróloga canalizadora, sabes? De xuño, bisagra. Primeiro, bisagra. Xuño, dicionario galego. Ben, como vos decía, teño outros 2 libros máis. Un é a Ilíada, que creo que vamos a deixar para o final, e vamos ir ao clásico dos clásicos, que é a Biblia ou o Antigo Testamento. Non sei se hai alguén que acabe de chegar, estamos a facer adiviñación por medio de apertura ao azar de libros. Podedes mandar as vosas consultas polo chat. Tamén podedes seguirme nas redes e mandarmos a través das redes. Vale? Que pasa coa Biblia? Bueno, esta Biblia que teño é a Nácar Colunga, que tamén é a que me compraron cando estaba na escola. Vale? Sei, vades, non é a Reina Valera, non outro, é a Nácar Colunga, que claro que ten todo o mundo, porque é a que todo o mundo compra no colexio cando torturan con iso de ir á clase de religión. Entón, non é a mellor traducción do mundo, nin a mellor versión do mundo, pero é a que lle teño cariño porque é a que leva comigo toda a vida, porque, pois, claro, unha usa aí na universidade e todo, así que temos un vínculo especial. Que ditais? A miña era laranxa, non sei como iban as cores por zoas. Pois a verdade que non sei tampouco. Sei que esta Biblia tamén é a culpable de que eu escollera Historia da Arte para estudiar. A Igrexa Católica ten a culpa de todo. É porque, a ver, non estou tola, é porque esta Biblia ten polo medio, pois, láminas do greco. Entón, ten por aquí o Pentecostés, ten o Cristo resurrecto, ten por aquí a de Jacob, me encanta a de Jacob. ¿Dónde está? Sí que tengo, pero non sei, ¿dónde está? Esta é Inmaculada, dun anónimo castellano, esta non é de Domenico. Non sei, entón non me vou matar a buscalo, pero, bueno, eso, que ten certa culpabilidade este dichoso libro, non? Porque naquelas tempos non había internet, entonces, pois un libro con láminas, pois facía a súa cousa. Que dinosaurios son, non? O que internet chegou un pouquinho despois. Pero cando era pequena, claro, chamaba moitísimo a atención este tipo de cadros, non? En fin. Sempre acabo contando intimidades que non debería contar. A este libro pásalle que sempre se me abre polo mesmo sitio. Xa vos dixen antes que os libros tenden a facer iso cando teñen moito uso, entón, a ver, canta fiabilidade hai. Volvemos a facer a mesma pregunta. Como vai a ser xuño? Que non ten a Biblia que decir sobre xuño. Non sei. Estou non sei, abriremos, non vou mirar. A ver, vou deixar que se abra. ¿Para qué?
Vale, abriuse polo libro de Xuíces. Libro de Xuíces, capítulo 21, versículo 15, exactamente onde está o meu dedo. O pobo compadeceuse de Benxamín porque había aberto Yahvé unha brecha nas tribus de Israel. E os anciáns da asamblea preguntaron: como faremos para procurar mulleres aos de Benxamín, posto que as mulleres foron mortas, vaya por Deus. E decían: quede en Benxamín a heredad dos que se escaparon para que non desapareza unha das tribus de Israel. Sí, Ui, que podemos interpretar disto? Eu creo, porque o capítulo 21 comeza con: os homes de Israel xuraran a Masfá dicindo: ningún de nós dará por muller a súa filla a un de Benxamín. Creo que podemos interpretar que vai haber tamén certos problemas familiares. É dicir, andan as tribus de Israel por aí un pouco revoltas. Pero, sobre todo, problemas cos sogros. Que se poñan aí un pouco rufos. E iso é o que interpreto eu. O sea, pode haber discordias familiares neste mes de xuño. Tampouco me parece tan raro, porque se o diccionario galego dixo que xuño é un mes bisagra, todo cambio probablemente vai a traer os seus rifirrafes, non? A pesar de que parecía que era un cambio, un tránsito bastante controlado, pois pode ser que haxa algunha pequena aspereza. Iso é o que interpreto eu. Sobre todo, pode ser que as mulleres estemos así un pouco en disputa, non? Interpreto iso. Ti que opinas, Tais? É que é difícil de interpretar. Hai que estar moi inspirado para interpretar estas cousas, Ves? Maldito quen dé aos de Benxamín a súa filla por muller. Claro, isto totalmente. Isto aquí, bueno, eu xa sei. Non, aquí hai problemas cos sogros, pero fijo. Eu digo que sí. Eu digo que estes son problemas cos sogros. Igual o xenocida cae polo sogro en Catalora, mentre Israel pensa no que penso. Xa te entendo, xa. Vou apuntar problemas coa familia política. A ver, é que teria que lerme todo o capítulo, porque non sei exactamente, non me sei de memoria o libro de Xuíces. Non me vou... Siguen de los de la guerra de Benjamín. Guerra de Israel contra Benjamín, derrota e casi total extinción dos benjaminitas. Isto non me extraña que penses no que pensas. Imaginaste que acerto. Ai, les vou apuntar. Capítulo de Xuíces 21, versículo 15, dixen, non? E despois xa vos fago así a lectura máis xeral, máis capada, pensada e ben meditada. Entón, iso é a Biblia. Dalle unha segunda oportunidade á Biblia que se está poñendo duro. Vale, vamos a dar, entón vou apuntar primeira oportunidade. En primeira, a ver se era o diccionario galego. Sí, isto está apuntado. En segunda, venga.
É que claro, espera, sabedes que vou facer? Vou mallar a Biblia, porque senón ao tacto sei se estou de principio a fin, se estou no Antigo Testamento ou no Novo, non quero sabelo. Encima o papel este así de arroz. Oh, fun caer en Amós. Poucas veces abrín eu o libro de Amós. A ver, Amós, capítulo 7, versículo final do 1, principio do versículo 2. Visión simbólica se chama este capítulo. O versículo 2 di: e iban a acabar de devorar o verdor da terra. Vai a ver se quía, meus. Vai a ver se quía en xuño. A ver, Amós. Capítulo 2. Ai, non, capítulo 7. Versículo 2. E van a acabar co verdor da terra. Creo que a Biblia en segunda oportunidade veu a confirmar o que Tais dixo máis contundentemente. Pode ser? Pero así, interpretando e para nós, no que a nos afecta no noso presente, porque hai presentes que nos quedan un pouco lonxe, eu diría que tamén o podemos interpretar en sentido literal. Pode ser que veña un mes moi seco. E pode ser tamén que os ogros se poñan moi pesados e que queiran acabar xa con toda a boa diligencia da vosa facenda. Entón, coidado aí, coidado, porque quenes van a acabar co verdor da terra? Hai moitas maneiras de interpretar isto. Volvendo a enlazar co do mes bisagra, volvendo a enlazar co dos problemas de familia e con isto de acabar co verdor da terra, poderíamos interpretar así de maneira global que eses cambios que eu pensaba positivos, que parece que vai a ser como para mellor ou como un cambio, como un aire fresco, vai a haber impedimentos que veñen polo lado familiar. Queren cortar o verdor da túa terra. Entón, non te deixes desanimar tamén, non? Ten sempre o foco en que xuño é un mes de bisagra, de cambio, a pesar de que vayas a haber impedimentos ou a pesar de que topes con xente que vayan querer cegar eses brotes verdes. Que vos parece? Interpretado así de unha maneira un pouco máis personal. Ou cae o mundo. Bisagra, xuíte sequía. Ou se non te cae o mundo. Eu, non sei. Estáse ponendo interesante isto, O sea, a ver, o capítulo, o versículo 1 di: o Señor Yahvé deu-me a ver isto. E aquí que cribaban langostas, o tempo que comezaba a crecer a erva primaveral, que viña despois da corta do rei, e iban a acabar de devorar o verdor da terra. E eu dixen: ó Señor Yahvé, ten piedade. Como vai a sosterse Jacob sendo tan pequeno? E Yahvé compadeceuse por iso e dixo: non será así. E fíxome tamén ver o Señor Yahvé. Pois mira, pois ves, o versículo 1 fala precisamente diso. É aquí que cribaba langostas o tempo que comezaba a crecer a erva de primavera, que viña despois da corta do rei. Vai haber un magnicidio en xuño, sí, a nivel agora xa me estás facendo pensar en xeopolítica, xa me levaches por aí. Eu estaba intentando miralo
de maneira personal para nós, así tal, pero xa me levaches ao sector global. Moi mal, tais. Ves, aquí cae alguén, ten razón. A miña interpretación é así como caseira, útil para a vida diaria, sabes? Porque despois o outro xa é incontrolable. Eu estaba intentando facer un directo místico, e sempre acabo facendo chistes e ríndome. Ves como son? É que de verdade, que así non se pode. Así non se pode. Bueno, perdón, pero por que me faz caso? Porque eres unha dos Big Five, ou non o sabes xa. Vale, nos quédanos a Ilíada. Sinceramente, sinto pavor agora mesmo, porque non sei se saberei interpretala, pero bueno, tomamos nota, facemos como co diccionario coa Biblia e coa Ilíada, facemos o mesmo, tomo nota e despois xa veremos a ver se damos interpretado ou non. Que vos parece? Este é máis difícil de manexar, este non o abrí, o sea, abrí no seu momento, tamén o manexei, pero non está tan... Hai que forzar un pouco a apertura. Como facemos? A ver, podemos cerrar os ollos, damos unhas voltas porque así non sei se estou no principio ou no final. É que sinto que estou forzando. Bueno, a donde me levan as mãos, non? Así. A ver. Oxe. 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 Por que me meteu nestas cousas? Ay. A ver. Cuando... Claro, que eu non me conozco... Dios, por que me meteu nesto? Cuando Tlepolemo, criado no magnífico palacio, chegou á súa xuventude, matou ao anciano tío maestro de seu pai, Alicinio, vástago de Ares, e como os demais fillos e netos do forte Heracles o amenazaron, construíu naves, reuniu a moita xente e fuxiu por o ponto, errante e sufrindo penalidades, puido chegar a Rodas. Vedes que aquí vai haber, bueno, a ver, aquí vai haber problemas familiares, claramente. Tlepolemo cargouse a seu tío materno. Vale, non fai falta chegar a eses extremos, non fai falta chegar a eses extremos. Hai que tomar isto figuradamente, é dicir, vai haber aí un problema que probablemente te plantees cortar lazos familiares. Eso é posible. E probablemente tamén irte lonxe ou apartarte de iso. Como volvemos a enlazar co principio, que xuño é un mes bisagra de tránsito, dun tránsito controlado e decidido, así que pode ser que este problema, sinceramente, xa sexa como o empurrón definitivo. Todo ben o mesmo, porque a Biblia tamén falaba aquí de derrocar a un rei ou de, no, como desas langostas que non che deixan avanzar, que caíman os teus campos, que, no, eu creo que sí, todo vai cadrando ao final, todo vai cadrando. Pode matarse políticamente ou socialmente, efectivamente. Políticamente, socialmente, figuradamente, cortar lazos con quen se impide avanzar. Tlepolemo, moi ben. Sedeme tlepolemos. Non nos sexades. Non vaiades polo lado, non, que despois tomadesme isto literalmente. Tomadesme isto literalmente e despois, claro, pasan as cousas que pasan. Non.
Coidado, Bueno, vou apuntar, a ver. Esta é a Rapsodia 2. A ver, Ilíada, Rapsodia 2. Ilíada. Rapsodia 2, no, Rapsodia segunda. Ves que son paleta, eu? 95. 95 desta edición, estas edicións maravillosas de colección austral. Damos unha segunda oportunidade, a ver que máis nos pode algo que especifique máis, non? A ver, especificanos máis. Xa entendimos isto, pero danos un pouco máis de chicha, Ilíada. Por favor, Homero, por favor. Sei que podes, deixarme mareala o bicho este. Non te quería chamar bicho, perdón, pórtate ben. Danos unha resposta. Creo que sí. Home, Apolo! Mira, Apolo que fala. Pois é Apolo que fala, vamos escoitar. Bueno, é Apolo que está aquí, tamén, bueno, está por aí a Atenea, pero fun caer en Apolo. E Apolo di: fagamos que Héctor, de corazón forte, domador de cabalos, provoque aos danaos a pelear con el en terrible e singular combate. E indignados os aqueos de fermosas grebas susciten a alguén para que loite co divino Héctor. Este é Apolo propoñendo forzar a que Héctor se enfrente a Aquiles en batalla singular, só que non dá aquí aínda nome do contrincante. Xa que non salimos das pelexas. Eu pensaba que Chuño iba a ser pacífico, pero non. O divino Apolo está a propoñer que Héctor, aquí hai que ver, aquí habería que preguntarse se o consultante pode ser Héctor ou se Héctor vai a ser o contrincante do noso consultante. Somos nós Héctor ou Héctor é a quen nos están a propoñer como rival. Non o sei, non sei como interpretar isto. Interesante. Entonces, así dixo Atenea, a deusa dos ollos de... A deusa dos ollos de Curuxa. Aquí pon ojos de lechuza, os ollos de Curuxa. Non se opón, Atenea non se opón. Heleno, fillo amado de Príamo, comprendeu o punto do que era grato aos deuses que conversaban e chegándose a Héctor díxolle estas palabras. E aí é onde fala Heleno. Que bonito, teño que volver ler a Ilíada, teño que volver ler tantas cousas. Entonces, cal era esta? Rapsodia séptima, verso 38. Rapsodia séptima. De feito, a Ilíada teño sempre no desván. Fun a por ela só para isto, e xa se vai quedar aquí, porque moitas veces consulto, pero consulto por internet, entre que non é o mesmo. É moito mellor ter os libros rayados, enchanfonados e cheos de posits. 1000 veces mellor. Queda todo mellor na cabeza. Que dixen? Que era a Rapsodia séptima o 38, cando fala Apolo. Pois despois leumo con máis calma e sacamos unha interpretación máis profunda. Perfecto, todo perfecto. Mel, son a única que pensa no que estou pensando? Creo que sí. Ti sigues pola parte xeopolítica, non? Eu
É que non quero entrar, non quero mencionalo. Pero Macron por aí falando de tirarlle bombas a Rusia. Eu, por favor, que alguén amordace a Macron. No. A ver se vai ser igual, vai ser bisagra, pero cara a un mundo diferente, xuño, Tamén vos lo digo, É como controlado, pero violento. Podemos decir iso? Controlado, pero violento. Eu diría que sí. Vou apuntar. Que despois esquéceme. Bueno, entón agora, Dios mío, levo xa casi unha hora. Que quería facer un directo curtiño, só de unha hora, pero... Agora, se queredes facer preguntas, podedes escoller libro e facer pregunta. Se queredes unha en concreto. E tais, se queres, sacoche unha cartiña de Kuan Yin por ti, porque eres do Big Five. Outros non teñen este privilexio. É feminino en esencia, cousas que aínda non me cadra. Entón, ata aquí sería. Ahora, para completar a lectura, o sea, teríamos que mirar, eu creo, se quixéramos ser así super profesionais, a posición astrolóxica dos planetas. Pero eu astróloga non sou. Estive mirando de intentar facer os cálculos a man para aprender en... Eu nacín negada para as matemáticas. Este mundo, claramente eu estou forzando a bisagra a ver se me abre a porta, pero non, este mundo non é para min, porque non entendo nada. Pero é tan bonitiño. Saben tan bonitiño que sei cando ves os códices medievais, os libros de medicina antiga que teñen todas estas referencias e que todo parece parte do mesmo orde, non? Non é como o ser humano separado por partes, senón que todas as cousas influen en todas as outras cousas e todas teñen unha relación tan bonitiño de velo así. Dentro da súa parte simbólica. Así que iso, se queredes facer preguntas, facede. E se non, pois iremos pechando directo, se vos parece. E se vos gustou este directo, pois tamén podemos facer máis, pois un por mes ou algo así, dependendo dos meus horarios, das miñas cousas, podemos intentalo, así sen meterme moito estrés. Porque me conozo que eu despois para cada directo pois quero me facer como unha tesi doctoral dun tema e acabo me agobiando e non fago. Pregúntalle a Kuan Yin, ou mellor, dille... Vale, pregúntalle a Kuan Yin, ou mellor, dille que aconselle ou diga algo sobre esta sesión bibliomante. Pero que crees que nos poderá decir sobre esta sesión bibliomante? Sobre a interpretación que estamos a sacar ou sobre se temos que seguir ou se estivo ben ou como... Non sei, bueno, eu vou sacar algo entre todos decidimos. En teoría habería que barallar con man esquerda, pero non me sai. Eu son zurda. A mí que alguén me explique. Vale, esta carta non é. Tiña o comodín metido por medio.
Vale, esta. Sensible. Permito que pases dunha influencia negativa das enerxías do teu redor a unha influencia positiva das enerxías ao teu redor. Isto lógrase cando descansas o teu corazón no meu. Ai. Permito que pases dunha influencia negativa das enerxías ao teu redor a unha influencia positiva das enerxías ao teu redor. Isto lógrase cando descansas o teu corazón no meu. É un pouco bisagra, non? É increíble como me cadan de redondos estes directos ás veces. Sempre pecho o círculo, aínda cando non está na miña man. Bueno, está na miña man, pero tamén na man do azar. Totalmente bisagra. Sí, mira, espera, que vou apuntar. Vou apuntar. Este é o de coñe. Perfecto. A ver, que teño por aquí mensaxes, pero non, son cousas así. Son cousas así. Notificacións das redes sociais. Non son notificacións de que me estedes escribindo. Pero non, moi ben, o sea que cando íbamos a confirmar este mes bisagra, non? E de pasar de malas influencias a boas, de maneira controlada. Pois confiade no eixo de bisagra. Vale. Está controlado. Está controlado. Exacto, van pasar cousas, pero podemos reformalas. Podemos facelo. Son cambios que veñen, temos cousas en contra, pero podemos afrontalas. Sí, parece ben. Interesante. Que interesante. Non pensei que iba a salir así tan interesante. A ver, que me saltou por aquí un encarte. Bueno, tamén di, colle a miña man. Son real e estoute a buscar. Colle a miña man. Sinta a forza e o valor do teu corazón. Eres capaz de máis do que pensas. Confía en ti mesmo. Esta é unha cousa que eu debería tatuarme na miña fronte. Colle a miña man, son real, estou te buscando. Colle a miña man. Sintes a forza e o valor no teu corazón. Eres capaz do máis do que pensas. Confía en ti mesmo. Está ben para pechar. Estive pensando antes de entrar a directo de ter aquí pues, algo, un peche como un poema ou algo así inteligente que decir, pero algo inteligente que xa dixera outro, porque eu cousas inteligentes non son capaz de decir, nin de improvisar, menos. Pero ao final non o fixen, pero bueno, está ben de cual. A que sí? Anda, mira, chegou xente por aquí. Boas noites, que tal? Saudade polo chat. Estábamos aquí a facer unha lectura bibliomántica de como se vai a presentar o mes de xuño. Estábamos xa como pechando directo, xa fixemos a lectura xeral, no que coincidimos en que parece que xuño vai ser un mes de cambios, un mes bisagra, con cousas que imos ter que afrontar, pero temos forza suficiente para facelo, control suficiente para facelo. Podemos.
E agora estaba eu a decir que se queredes facer algunha pregunta en concreto, pois facemos así un pouco de consultorio. Temos o Diccionario de Galego, temos unha Biblia e temos a Ilíada de Homero. Podedes escoller. Se vos atrevedes, se queredes facer unha pregunta por aí. Se non, deixamos así como 5 minutiños por se queredes facer algunha pregunta e se non imos pechando directo. Estivo ben, gustame este tipo de directo. Sí, non, gustame este momento así de intimidade. Un pequeno anaquiño, un venres así. Pode estar ben. Podemos facer máis directos así, se vos parece. Non todas as semanas. Esas arroutadas hai que aproveitalas. Estivo místico. Sí. Estivo máis eu, sí. É a outra parte de min que necesitaba sacar, ves? Hai que aproveitar as arroutadas moitas veces. Non, pois que hai moita tendencia a falar cando se fala de crear contido nas redes sociais, non? E cando a xente dá consellos, pois sempre che venen a falar de que hai que facer o guión, de que hai que controlar isto, de que hai que ter a luz, que se a cámara, que se sabe o que has decir, que está... en todo iso perdese moitísima espontaneidade e ás veces o que se necesita tamén é tirarse á piscina e despois ir mellorando. Isto xa o falamos nos directos da Semana Santa, precisamente. Así que non o vou a repetir. Pois nada, como non facedes preguntas ninguna, pois imos pechando directo. Moitas gracias por estar. Moitas gracias por o teu apoio, Tais, por estar aquí comentando, estar tan implicada. E agardo que probes a facer isto cos libros de The Witcher. E, por suposto, se o faz, espero que o compartas con nós, porque me gustaría saber cal é a interpretación de The Witcher sobre xuño, sobre o tema que ti plantes, pero gustaría, pode ser interesante. Pois nada, supoño que para xoves que haberá directo. Vémonos tamén pois, nas miñas redes sociais, seguídeme, Facebook, Twitter, Instagram, vale, son as que teño. E Twitch, seguidme en Twitch. E YouTube. Cantas cousas teño. Seguidme en YouTube, por favor. Suscribidevos, dade likes, compartide, dade ya a campaniña. Se vos gusta o contido, se non vos gusta non vos obligo, pero se vos gusta non vos cortedes. Ou se non queredes compartir, pois dade like, dade un pouco de feedback, porque de verdad agradecese moitísimo. E é gratis. Así que nada, hoxe non vou meter un mamutiño para non romper este aire místico, non? Vou a poñer isto por aquí, vou a subir a música e imos pechando pouquiño a pouco.